Moi boas a todas e a todos neste novo directo número 62 de Orgullo Galego. Aínda estamos coa resaca da conversa de onte con Carlos Callón, que, por certo, xa temos subida no... Estou colocando aquí a cámara, ben? Creo que se me ve ben, non? Escoitadesme ben? Bueno, a xente que estades entrando, comentade no chat. Bueno, pois, onte tivemos unha conversa moi interesante con Carlos Callón sobre o seu novo libro, que xa está subida no YouTube e tamén en formato podcast no noso iVoox. E nada, xa xusto rematando esa, hoxe temos outra nova conversa con Xosé Lois Romero, Andrea Montero e María Montero de... A ver, espera que se me está bloqueando aquí isto. No, aí xa está. Con quen vamos a falar pois sobre a música tradicional e tamén pois sobre o seu proxecto Xosé Lois Romero e a Ligoria. Vexo que xa estades entrando, voulles ir dando paso por aquí, que xa os vexo aquí abaixo. Moi boas. Hola. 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 Que tal? Como escoitadesme ben, todo ben, non? E ti andas Perfecto. tamén? Sí, ben tamén, sí. É que isto, ás veces, como está conectado en directo, ás veces bloquease, pero bueno, escoitades ben e todo iso, verdad? Sí. Sí. Pois nada, pois vamos a conversar hoxe un pouquiño pois sobre o voso proxecto, tamén un pouco, bueno, pois sobre a vosa participación, non, sobre a vosa aprendizaxe dentro da música tradicional, falar un pouquiño pois tamén da situación da música galega e do que estades facendo tamén a máis o voso proxecto noutros proxectos como Baiuca. Entón, comentar tamén eso, xente que está a entrar, que si en algún momento da conversa quere facer algunha pregunta pode deixala.
Entón, bueno, eu a primeira pregunta, antes de nada, para que non vos coñeza, é que vos presentedes, bueno, eso, quen é Xosé Luis Romero, quen é Andrea, quen é María. Deixo vos respostar na orde que queirades. Bueno, pues son Xosé Luis Romero, son músico, levo toda a vida sendo músico e bueno, he participado en moitos proxectos moi distintos, desde a Nova Galega de Danza, Cada Canto, proxectos de espectáculos de teatro e bueno, agora mesmo pois o proxecto máis personal ou no que estou máis centrado é Xosé Luis Romero e a Liboria, que bueno, todos os proxectos de alguna ou outra maneira beben da música tradicional ou da música popular, creo que eso sería o máis simple de presentarse. Pois eu creo que podemos falar en nome das dúas, porque a nosa trayectoria é a mesma. Somos María e Andrea Montero, somos irmás, e levamos toda a vida dedicándonos a isto. Comezamos como moita xente mamando a música tradicional nunha asociación aquí da nosa vila de Miño, e iso levounos un pouco a coñecer a xente moi interesante, a enriquecernos ao longo da nosa trayectoria, non? Dende o 2013 que coñecemos a Xosé Lois, o 2015 que comezamos como algo máis oficial, pois somos membros de Aliboria. E non sei se queres engadir algo, ti? Bueno, nos, a parte de Aliboria, xunto coa nosa curmá e a outra irmá, somos Lilaina tamén, e bueno, estamos funcionando ahora un pouco actualmente con esos proxectos con Lilaina, con Aliboria, e bueno, eu xunto con Alejandra, coa nosa outra irmá en Baiuca, xunto con Xosé Lois tamén. Tocachedes aí xa un pouquiño, entón eu quería preguntarvos tamén eso, un pouco, pois, como comezou o voso interese pola música tradicional, como vos coñecistes, e bueno, todo iso. O noso interés, eu creo que xurdiu un pouco por tradición familiar, porque na asociación na que aprendimos xa dende moi pequeniñas foi fundada polo noso tío, polo pai de Mariana, que tamén é integrante de Aliboria, e ao principio xa che digo, foi casi unha obligación. Era obligación. máis que un interés. Era unha obriga, sí. Nos meteron aí, pero nada, ao final, bueno, nos quedamos porque realmente nos gustaba e xa che digo, dende moi pequeniñas. Eu levo 30 anos xa. Sí. Sí que é rápido, pero... Toda a vida. Toda a vida, sí. E nada, a Xosé Lois o coñecimos a través de Pedro Lamas, que foi o noso mestre de percusión toda a vida tamén na asociación na que crecimos, en Miño. E, bueno, non sei que ano foi, 2013? 2013, sí. Sí. E o coñecimos e bueno, ele estaba impartindo así uns cursos de percusión, do seu xeito de ver a percusión, e nos interesamos por iso, e así un pouco xurdiu a Liboria, non? Nunhas clases de Xosé Lois, por diferentes persoas que estábamos interesadas na percusión, no xeito na que ela estaba ensinando, e xurdiu un pouco así. No teu caso, Xosé Lois, como comezou? Bueno, eu empecé un pouquinho antes, ainda non naceran seguramente. Eu comecei pois, no principio dos anos 80, o sea, despois da ditadura, nesa transición, pois, bueno, hubo un boom do folclore, dos grupos folclóricos, en todas as vilas, en todas as parroquias prácticamente naceron grupos folclóricos e digamos que era como unha especie de, bueno, era como o máis interesante que se podía facer en moitas desas vilas. Entón, no meu caso, pois, isto é en Mera, no Concello de Oleiros, e o grupo no que comecei con 10 anos é a Marola de Mera, e, bueno, éramos prácticamente durante 10 ou 15 anos non había rapaz ou rapaza que non pasara por ese grupo, que ou tocara, ou bailara, ou que fose, non? Entón, bueno, era como o punto de encontro, e eso, pois, foi eso, aos 10 anos comecei, primeiro empecé, bueno, bailando, logo un pouco tocando a gaita e tal, e, bueno, ao final me asentei no tamboril, fun tirando por aí, e despois, paralelamente, pues, bueno, sempre
digamos, tive moitísimas inquedanzas musicais, sempre escoitei música de absolutamente todo tipo, e, en certo modo, pois, eso foi creando unha especie de universo sonoro e conceptual na miña cabeza que pouco a pouco me foi levando a digamos, compoñer música, a crear música non exactamente tradicional, e bueno, digamos que foron así, foi un pouco construindo esa personalidade, e bueno, curiosamente, eso, empecé como percusionista, logo, a partir dos 20 anos, dediquei moito tempo ao acordeón, porque, bueno, me caen unhas más un acordeón e me puxen a enredar con el e desenvolvín pois toda tamén unha trayectoria como acordeonista e como compositor, e fun levando as dúas cousas. Creo que públicamente, sobre todo, digamos, foi máis visible a miña faceta como acordeonista, ata que houve un momento no que tuve así como unha especie de cambio de ciclo, no que retornei á percusión, porque digamos que para mí a percusión sempre era un mundo que non estaba traballado, que eu esperaba que alguén o fixera, porque eu non era alguén estudiado, eu era alguén intuitivo, e sempre esperaba que aparecera alguén, pero esa persona non aparecía, e había moita xente que me insistía a min para que eu ensinara como eu tocaba. Entón, aí tive un cambio de ciclo, digamos, e foi cando un pouco empecé a ensinar pois, a miña forma de tocar, e foi cando, entre os cursos que daba, pois tuve un no que tuve a fortuna de coñecer a toda esta panda que, pois, bueno, casi involuntariamente acabamos creando a Liboria, porque o traballo nas clases acabou creando un concepto que funcionaba, que nos gustaba a todos, e que, en certo modo, pois, bueno, chegou un día que dixemos, bueno, isto creo que paga a pena subirlo a un escenario e mostrarlo, non? Entón, a partir de aí foi cando, digamos, demos por comezado ou encetado o concepto de a Liboria. Sobre o nome do grupo, que nos deixaba unha pregunta onte no Instagram, polos privados, bueno, o de Xosé Lois Romero xa é obvio por qué, pero preguntábamos por que o nome de Aliboria. Pois eso foi porque, obviamente, a hora de levar adiante o proxecto, bueno, había xente que decía que puxera o meu nome para que a xente soubera que, en certo modo, o proxecto era unha feitura miña, quer dizer, era unha creación miña, todo que, digamos, todo o traballo creativo iba a ser meu, non? Entonces, bueno, pues eso, independentemente de que a mí non me entusiasme realmente, pues bueno, me parece unha utilidade. Que pasa? Que claro, somos 10 persoas en Escea. Me parecía fundamental poñer un nome a ese proxecto. Xa nin siquiera como un grupo, sino como un concepto de traballo, de un grupo, sobre todo tamén por ser un grupo humano de xente nova, con respecto a min, obviamente, xente nova, pero que realmente posiblemente a xeración millor formada no folclore que houve nunca, non? Entonces, ese concepto de xente nova tocando instrumentos tradicionais e cantando tradicional, pero facendo música contemporánea, popular contemporánea, pois había que buscarle un nome. E, bueno, a min a Liboria é unha palabra que pertence, eu sei que existe en algúns lugares do entorno da Coruña, na miña zona Almera sí que se utiliza moitísimo, é unha palabra que en principio non aparece no dicionario, creo que aparece nun dos dicionarios antigos, e é unha palabra que fai referencia a todo aquilo que se sale do normal, desde unha desfeita a algo pues, un poquinho máis interesante, non como unha extravagancia ou cosas así. Entón, bueno, como non realmente o que facemos é unha mistura de moitas cousas, de instrumentos, con utensilios de cociña, con non sei que, para, bueno, era como unha especie de extravagancia, en certo modo, e é unha palabra moi sonora, moi bonita, e tampouco é usada, porque é moi difícil tamén atopar palabras que non estén usadas, pois, bueno, gustounos eso e decidimos bautizarlo así, Xosé Lois Romero de Aliboria. Na vosa música, xa entrando pois máis a fondo, vos, bueno, mesturades o que é o canto tradicional feminino, non? E a percusión. Entón, queria saber pois un poquinho por que esta aposta en concreto. Porque realmente o canto e a percusión é o que acompañou a humanidade, por así dicilo, desde as súas orixes, non? É como máis primitivo, é o que todos levamos dentro, incluso, bueno, o latexo do corazón da nai, que non deixa de ser percusión, non? É algo que tamén temos dentro do ventre, antes de nacer, bueno, e a voz tamén é o instrumento, para min, que ten máis posibilidades expresivas. Realmente iso é o que son as nosas bazas, voz e percusión.
Non hai nada máis, non hai nin trampa nin cartón. É así, non, creo que o proxecto non necesita outra cousa. Pola miña parte, había aí unha eiva moi grande na música tradicional e na música popular, que era o feito de que, digamos, en todos estes anos, pues, 40 anos, realmente todo evolucionou moitísimo, para ben, dunha forma fascinante, tanto os instrumentos, as gaitas, as zanfonas, os intérpretes, os repertorios, todo evolucionou, os cantantes, as cantantes, os bailadores e as bailadoras, o vestuario incluso, o sea, quero dicir, todo evolucionou dunha ou outra maneira, pero había unha cousa que non evolucionou prácticamente nada, que é a percusión tradicional. E é unha cousa que eu levo, digamos, vendo toda a miña vida, o que pasa é que, bueno, non consideraba que fora ser eu quen tuera que facelo, non? Pero claro, chegado un momento, bueno, me din conta que todo evolucionou menos a percusión e eu iba a poñer o meu grado de area e apostar por isto, non? Entonces, eu que, digamos, viña de facer música moi sofisticada, con armonías, con tropecentos instrumentos, con non sei que e tal, me pareceu un reto tamén moi interesante para min cinguirme exclusivamente a eses dous elementos, a percusión tradicional e as voces. De feito, cousas cas que nunca traballara antes, quer dizer, cousas que o propio traballo con a Liboria, das clases e tal, foi como ver que posibilidades tiñan, non? E, bueno, pues a sorpresa grata é ver que hai todo un camiño por diante ilimitado, seguramente, por facer, non? E desta maneira, un pouco tamén, poñer a percusión tradicional, que a mí me parece unha das cousas máis importantes que ten a tradición galega, poñer a percusión tradicional nun lugar de visibilidade, quer dizer, realmente demostrar que a percusión tradicional é algo que ten moitísimas posibilidades, tanto ou máis que calquera outro instrumento. E que tamén no noso caso, por exemplo, non coñecemos outra cousa, porque non temos estudos musicais nin de outros instrumentos. Entón, para nós, é o que sabemos facer. É dicir, a percusión, que nos principalmente vimos da pandeireta e de todo o que tocaban as señoras e os señores, non? Pero realmente é como o noso imaginario, o noso mundo xira en torno a iso. Entón, claro, para nós sabernos de forma natural é que é o que sabemos facer. Realmente, sen ter ningún tipo de... Eu, pola miña parte, non teño outro tipo de coñecemento musical que non sexa o canto tradicional e a percusión. Entón, resúltame fácil aprender por oído, non sei, os arranxos que fai Xosé Lois son complexos, pero agora que xa coñecemos a técnica é algo que desfrutamos e que nos sae tamén de maneira natural. Porque eu no caso de Xosé Lois lera unha entrevista túa que ti afirmabas que a percusión galega que podía ser das máis ricas que hai en Europa, non? Creo que era algo así a afirmación. Entón, Sí, dime. Sí, no, era sobre iso, un pouco, se non lo podes desenvolver, porque a mí a verdade que foi, e sorprendeume bastante, porque eu tampouco teño tanto coñecemento neste campo. Sí, o sea, non é, evidentemente, é unha afirmación basada, digamos, na observación, na experiencia, obviamente non hai, o sea, non teño estudios a ese nivel, me guío polo que me di xente que sabe moito, non? Xente de fora e tal, e se basa no seguinte, quero dicir, as percusións son elementos, o sea, a percusión tradicional teñen unhas bases moi arcaicas, vale? Quero dicir, podemos decir africanas, quero dicir, son cosas que veñen de culturas moi arcaicas, non? E realmente en Europa e mesmo en España, realmente foi desaparecendo toda a percusión, que era moi pouca percusión no sentido de imaginarse toda a percusión que se puido ter tocado en España, na península ou en Europa, xa só me cingo a España para logo ampliado, non? Quero dicir, todo tipo de percusión que se puido tocar antes da tecnificación dos instrumentos, bueno, toda esa percusión desapareceu. E por outro lado, en Galicia temos unha absolutamente increíble variedade de instrumentos que non tuvemos que ir aos museos a recuperarlos, sino que estuveron vivos ata hoxe en día. É dicir, son instrumentos, que en Galiboria non sei decir a cantidad de instrumentos que tocamos, pero intentamos tocar todos os que coñecemos e son instrumentos que de alguma maneira ou en algún lugar alguén tocaba ata nada, ata agora mismo. Entón son instrumentos que están vivos, non son instrumentos que se perderon e hubo que recuperarlos, non? Entón, esa realidade galega que, evidentemente, está moi basada no aillamento, vale, deste feito de ser o fin do mundo e que as cousas non chegan, pero tampouco se van. Pois, eso realmente, eu non coñezo ningún sitio en Europa, e a xente que falei que sabe, me di o mismo, ningún sitio en Europa no que haxe tanta percusión en un sitio tan concreto
porque ao fin e ao cabo tamén ocurre que sí, pode haber moita percusión por Europa, pero pode ser contaminación de varias culturas. Pero que en Galicia se tocan cousas que só se tocan aquí. Que se tocar a pandeireta ca man dereita pasa aquí na máis. A lata de pimentón, como se toca a tixola, esas cousas só ocurren aquí. Entón non son, digamos, contaminacións ou aportacións de outras culturas, non? Entón, nese sentido, nin eu, nin a xente que teño falado, ninguén coñece un sitio de Europa tan concreto e tan delimitado no que exista tanta percusión tan viva e que este tan ao día, quer decir, que a día de hoxe pues, sigue totalmente activa, non? Aparte aproveito para decir que, claro, quer dizer, é unha percusión que abrangue absolutamente todo o rango que se poida pedir de instrumentos de percusión. De materiales, de tamaños, de sonoridades, de formas de tocar, o sea, hai de todo, desde bombos de folión hasta castañolas, pasando por tixolas, latas, sachos, tambores grandes, pequenos, medianos, cunchas, panderetas, pandeiras, panderos, hai de todo, de pel de madeira, de ferro, o sea, é realmente increíble a variedade que hai de instrumentos dos que se tocan habitualmente e outros que quedaron por aí, pues máis ou menos, digamos, un pouquiño perdidos, non? Pero realmente é unha familia de instrumentos fascinante, totalmente. E moitos son instrumentos que se usaban, o que ti dis, non? Ata tempos recentes, incluso nas labores cotiás do día a día da xente, non? Non é algo que, digamos, pois que se copiou de outros grupos, non? Senón que facía parte do día a día, pois, de moita xente, especialmente no rural, non? Sí, claro. Claro, efectivamente, sí. Que di, Andrea? No, digo que ao final a música de tradición oral en Galicia naceu neses contextos, en contextos de, pues eso, en labores de traballo, en labores colectivos, na taberna, o sea, eran todo ese tipo de situacións. Entón, pois tocaban o que tiñan na man cando traballaban ou o que tiñan na cociña cando estaban facendo o xantar. Eu que sei, claro. E é algo de, cando ides fora, é quizáis unha das cousas que máis sorprende a xente, a cantidade de instrumentos que usades, porque sí que é certo que é algo, quero dicir, nun concerto vos é algo, incluso aquí, algo chamativo, velo. Non é algo que, quero dicir, ten que chamar moito a atención, non? Sí que tende. Os instrumentos e o xeito de cantar tamén. Sí, o xeito de cantar tamén moito, sí. Sí. O mellor non tanto as pandeiretas, os pandeiros, pero sí que os sachos, a xente flipa, ou o charrasco é unha cousa... O charrasco sobre todo, sí. Sí, a xente flipa, porque claro, hai xente que non viu eso na vida. E canto menos é unha cousa extraña de ver. Que hai un concerto voso que eu lembro de estar, bueno, pois con unha xente que non coñecía así tanto, non? E que lle sorprendía a vosa música, porque nos la resumía como dicindo que era xente daqui, ademais, que as vosas voces eran como as voces, dicían, de toda a vida, eu supoño que se refiere de toda a vida as avoas e tal, pero, sen embargo, o conxunto que facía desa vosa música era algo como moi adaptado e moi, como, non quero dicir moderno, pero como moi do século XXI, non? É como que é unha mestura de sons tradicionais, pero que encaixen perfectamente co que hai, bueno, pois co que se escoita hoxe, non? Bueno, é que nós non pretendemos ser un grupo de música tradicional realmente, porque o que facemos é algo moi contemporáneo. Sí que nos baseamos en... Obviamente bebemos da tradición, todas somos pandereteiras, todos vimos dese mundo. Vimos do mundo da música tradicional, pero o proxecto de Xosé Luis Romero Aligoria non pretende ser un grupo de música tradicional, sino todo o contrario. O que facemos, as armonías das voces, os patróns que facemos cos instrumentos, é algo totalmente contemporáneo. A ver, un momentiño que se me pechou isto aquí. E logo, un tema que tamén creo que é interesante, ese vos seguides facendo, ainda que sei que agora nestes tempos xa é moi complicado, pero facedes ou fixestes traballo de campo agora pois a recoller certas cuestións ou seguir facendo, eu entendo que claro, facer traballo de campo a día de hoxe non é mesmo que nos anos 80, 90, non? Máis complexo, pero quer dizer, seguides facendo ese traballo de campo pois agora pois para coller ideas ou recuperar cantigas, etcétera. Sí, cada un de nos aporta
pois, cousas das que foi recollendo, non, ao longo dos anos. Nos, por exemplo, no noso caso, fixemos traballo de campo dende 2008 ata 2015, 2016, intensamente. Cada un de nós intenta aportar, non? Algunha melodía, algo das nosas, bueno, do noso arquivo. E a día de hoxe tamén seguimos revisando, non sempre hai algo que se sorprende. A maioría das melodías pois, son coñecidas, pero sempre hai algunha xoia agochada, sempre acaba aparecendo algo, algunha melodía, algún tema que nos sorprende, non? Ou cousas coñecidas que ao final nos reinterpretamos. Pero sí que vemos dai do traballo de campo, obviamente, claro. Pregúntanos aquí, por exemplo, a Muiñeira de Ons, como naceu? Si é de recollida ou... Eso, bueno, era do arquivo de Cristina. Sí, das súas recolleitas. Das súas recolleitas, sí. Non sei en que ano foi. Debe de ser ao finais dos 90, ao mellor. Sí, pero bueno, foi nun momento, nun proceso creativo no que estábamos, bueno, pues vamos a aportar cada un muñeiras ou Sí, ver, algo que vos sí. apeteza tocar, algo que vos guste, que teñades aí nas vosas recollidas e tal, e un día Cristina, pois dixo, Muñeira de Ons, e empezamos a montar e foi como fixo clic porque funciona moi ben co arranxo que fixo Xosé Lois e coas voces, pero sí, foi unha aportación de Cristina, sí, Cristina Sánchez. Sí, non, e o que sí que é certo é que nestes tempos é difícil atopar melodías orixinais que sean, bueno, que teñan, vamos a decir, o interese necesario e que non sean, ou que xa non gravar alguén, ou que non sean moi coñecidas ou algo así. É realmente difícil. Por iso, cada vez que atopamos algunha melodía, como é, por exemplo, a Muñeira de Ons, ou como é, por exemplo, a melodía do tema Estrela Guía, que editamos aí uns meses, claro, son absolutas xoias que atopas, que moitas veces xa non contas nin con atopalas, non? Pero chegan e, bueno, poden ser máis ou menos inspiradoras, pero, bueno, neste caso, esas dúas pues, o foron absolutamente. Además, eso, a Muñeira de Ons é un cañón, quero dicir, un tema que por si solo ten todo o que te gustaría que tuvera unha canción, non? E ademais, a hora de elaborar as vosas cancións, ademais, bueno, pois xa do que é máis propio de aquí de Galiza, a música tradicional, inspira-vos tamén, pois, eso, sons doutras músicas, doutras músicas tradicionais de outros lados, outros países, de outros estilos, non sei se tamén, pois, bebedes un pouquiño diso. Pois a verdade é que non, debo admitir que non. Moita xente pensa que, ao escoitar a Liboria, pensa que, digamos, busco imitar outras músicas ou me dicen, bueno, isto é moi africano ou isto é moi tal, e eu debo admitir que non escoito nada, quero dicir, non escoito ninguna música da cual me inspire no sentido de, escoito percusión africana e collo ideas. Non son consciente, ou polo menos non o fago de unha forma consciente, en absoluto. Digamos que, no meu caso, é un proceso digamos, de creación libre. O sea, eu se me pon toda esa ferretería de instrumentos, teño, bueno, pues casi 40 anos non, máis de 40 anos dedicándome á música en Galicia, descoitando música de todo o mundo, e entonces, pues, bueno, sale o que sale. É dicir, unhas veces sona unha cousa, outras veces pode evocar a outra cousa, pero non me inspiro directamente en ningún tipo de música, ni siquiera busco imitar efectos de outras músicas. De feito, casi intento non facelo, non? Outra cousa que, obviamente, é casi imposible, non? Pero intento non facelo, intento, bueno, deixarme levar polo que a mí me evoca e me resulta moitísimo máis, para mí personalmente, moitísimo máis constructivo e me fai sentir moito mellor descubrir todo isto, vamos, máis que imitar, de unha maneira. Pero, ao final, claro, as músicas de raíz realmente teñen moitas cousas en común. Ao final, sen pretendelo, non? Todas acaban como tendo sonoridade parecida. Claro, como digue el, non pretendemos imitar a música africana, pero, indudablemente, hai cousas que teñen unha semellanza, non? Por ser todas músicas de raíz. No, e o que falábamos antes, músicas tradicionais que tamén utilizan voz e percusión, ao final vas a atopar algunha similitude sí ou sí. Claro.
que, ademais, eu, por exemplo, algo que tamén vexo, que comenta a xente do vosso proxecto, pero tamén do proxecto de Baiuca, non? Non sei se o vedes así, é que moitas veces a vosa música é como que inspira a entrar en trance, incluso que eso, por moita xente liga o con sons africanos, latinoamericanos, non? Pero realmente, quero decir, eses sons, se vas a un entroido galego, por exemplo, a Viana do Bolo, telos aí, non? Ou seja, quero decir, non sei se... máis trance que ir a un entroido galego non o hai, Claro. Sí. Pois mira, aproveito eso que comentas para contarche como coñecín a Baiuca. E é porque, o sea, eu sempre pensaba que alguén tiña que facer música electrónica que música tradicional, porque xustamente me parecía eso que acabas de dicir ti. É dicir, os dous teñen un componente de trance, rítmico, vale, que me parecía que, bueno, non que fose fácil, pero que en algún momento alguén debería de facelo, non? Entón, cando Baiuca sacou o primeiro disco, eu escoiteino, tampouco, o sea, non me quedei fascinado, pero me pareceu que estaba ben feito, me pareceu que estaba moi ben feito. E entón, ya escribín, e dixe, mira, que sabes los que levo moito tempo esperando que alguén fixera isto, porque me parecía que era como algo que estaba aí, que era un ofrecimento, non? E entonces, que me gustaba o disco e tal. Entonces, él me confesou que, bueno, que a él gustaba moito a Liboria e tal. E entonces, a raíz de falar, claro, pues, digamos, a Liboria era como un pastel para él, non? Para poder facer remixes e tal, non? Entonces, empezamos a traballar a raíz de eso, non? De el sacar o EP de versións da Liboria e todo eso, non? Pero realmente estaba basado no mesmo concepto que eu creo que é, bueno, se o diste e se o di alguén por aí, pues, é realmente algo constatable, non? E que hai ese elemento da percusión, porque, ao fin e ao cabo, a música electrónica é percusión, desa percusión, digamos, mecánica, non? Esa repetitiva, pero profunda, que ten esos graves e esa cousa que te revolve, non? Que te move, non sabes por qué, pero te move, non? E iso é unha cousa que en Aliboria sempre tuvemos claro, quero dicir, que non queremos dulcificar ese son a veces un tanto brutal que temos con a Liboria, non? Quer dizer, unha sonoridade moi poderosa, moi forte, pode ser incluso ser excesivamente forte, pero creemos que a percusión galega sona así, quer dizer, non podemos querer ser máis popis, por decirlo de unha maneira, non? É así, quer dizer, ver as señoras cantando ou tocando e tal, non se andan con medias tintas, quer dizer, eso é así, non? Entón, nos queríamos manter esa esencia, non? E eso tamén entra nese aspecto de revulsivo que te conmove, non? Por decirlo de maneira, eso é o que nos gustaría, claro. Que, ademais, bueno, comentabas agora sobre o tema de Baiuca, eu quería preguntarvos sobre eso unha cousa só, e é que, bueno, como está sendo pois esa experiencia dentro dese proxecto, como estades vivindo? E podedes falar os dous mellor que a min. Peña, Andrea. Dalle. Nada, a ver, eu a verdad que che vou dicir, para min está sendo brutal. A min, bueno, está sendo brutal o que estou a vivir con Baiuca e o que está a pasar coa música galega en xeral na actualidade. A min, se me dis fai anos que vai pasar isto agora, non cho creo. E non porque non crea que a música galega mereza estar onde está estando, en palcos de festivales moi potentes, non, todo o contrario. Pero non pensaba que isto iba a pasar e o que estou a vivir con Baiuca para min, bueno, pues está sendo un proceso moi enriquecedor, estou aprendendo moitísimo e ao final estou facendo o que máis me gusta facer, entón, que che vou dicir? Estou encantadísima, vaya. Porque... Eu pola miña parte, podo contar a experiencia de que, digamos, xeracionalmente, pues son o máis maior con moita diferencia, pero é moi interesante o encontro xeracional, por menos para min é super enriquecedor e entendo que para o resto do grupo ou bueno, en concreto para Baiuca tamén o é, o tándem de, bueno, de unha persona da miña madurez, digamos, ca miña trayectoria, digamos, involucrado nun proxecto de vanguardia total, e entonces temos como unha retroalimentación moi interesante, na cual, pois, eso, eu me movo moito ca enerxía desa xeración, non? Da xeración de María e de Andrea que están aquí, e tamén a de Alex e Adrián Canoura que fai os vídeos,
me alimento moito desa enerxía, e eles, pois, en certo modo, pois, eu lle dou como unha especie de, non sei se de veteranía ou que, pero quero dicir que realmente, aparte do proxecto musical, a nivel humano e a nivel artístico, é un absoluto regalo esa experiencia. E despois, o que di Andrea, descubrir que podemos ir a calquera lugar da península ou de fora e que realmente a resposta do público é impresionante. O sea, non hai medias tintas nem nada. A xente ou coñece o proxecto perfectamente e se sabe as letras, ou ao terceiro tema está absolutamente entregado sin ningún tipo de miramentos. E iso é un orgullo e é un placer, e obviamente que o sea, poderte ver no escenario defendendo iso por todos os lados, pois é un orgullo, claro que sí. Porque ademais algo que, bueno, tanto eso con Aliboria, tamén con Baiuca, non? E tamén máis grupos, non sei se eso, pensades que vivimos un momento doce da música galega, porque o certo que estades sendo capaces tamén de sacar a música de aquí e ir a moitísimos circuitos de fora do territorio galego, non? E con moito éxito, ademais, non? Cada vez máis, eso, con Baiuca, con Aliboria, tamén eso, outros grupos que estades, eso, Tansugueiras, Boñanco, Costova, bueno, xa quero dicir, hai unha xeración nova de grupos que eu creo que están conseguindo levar a música fora, que non digo que antes non sucedese, porque si pasaba, pero eu non sei se a un nivel tan masivo como está pasando agora, non? Que se está conseguindo pois sacar fora daqui, que ademais eu creo que ten que ser un dos obxectivos, non? Sí, claro. Sí, eu teño unha visión, entendo, supoño que tamén xeracional, non? No sentido de que é indubidable que a visibilidade e a repercusión e a trascendencia e o éxito que teñen proxectos galegos no exterior agora mismo é única na historia. Quero dicir, bueno, non sei se é comparable antes do Barro e outras cosas, pero quero dicir que con todo o mundo das redes sociais e tal, realmente a repercusión, a cantidad de xente a que se chega, eso sí que é incomparable a nada anterior, non? Entonces, nese sentido, obviamente, sí que é un gran fito e algo necesario o feito de poder poñer a música galega na mesma división que calquera outra música, porque ten tanta ou máis calidade que calquera outra, non? Pero ao mesmo tempo, eu, por exemplo, xeracionalmente, sí que me dou conta que eso, digamos, é como unha balanza na cual, agora mismo para mí, por exemplo, dentro do país, digamos que a música non está nun lugar tan brillante como estivo no pasado, por exemplo, non? Entón, é algo que eu sí que voto en falta. Quizá por los procesos creativos, quizá por, non sei, polos experimentos, pola gana de renovar, non? Como que agora está un pouco máis estático. Entón, é como que a balanza caeu agora para outro lado. Que está ben igualmente, que son cuestións cíclicas. Sí, porque, aparte, bueno, eu que non vivi en outros períodos, non? Pero sí que é certo que, bueno, se ves un pouco cara atrás, pois aí nos 70 hubo un boom con toda esta música de cantautor, logo nos 80 e nos 90 tamén coa música, bueno, co folk, tamén sí. Cara a este século, cara aos anos 2000, aí toda esa época do rock, do ska, todo isto que viña do xabarín e tal. E agora é como que estamos vivindo outro boom da música en galego, pero claro, supoño que terá que ser o tempo quen diga, non? Quero dicir, é certo que agora hai máis acceso a poder escoitar esta música que antes, porque hai máis opcións, pero eu sí que vexo que hai un debate entre as xentes e isto é un boom máis como foi antes o rock bravú ou está sendo un boom sen precedentes. Non sei se iso ainda se pode valorar xa ou terá que pasar uns anos. Eu, pola minha experiencia, creo que sempre se traballou por booms e a min eso me parece estupendo. Sobre todo se os booms deixan despois unha capa, non? Quero dicir, eso que estuveches comentando ti, esas etapas, non? O bo é que non foron booms que desapareceron, sino que foron booms que puxeron esa música ou ese estilo nun lugar no cual se mantivo, non desapareceu, non? En gran medida. E eu, principalmente, te podo falar da música de raíz, quero dicir, da música popular, da música tradicional. Quero dicir, tanto os primeiros grupos como Belladoiro, Fusión os Ventos, todos estos, hasta despois a salida dos grandes grupos xa folk actuais, o sea, actuais que decir posteriores, como Barrueto, como Guadalubre, como tantos grupos, a calidade dos gaiteiros, a calidade dos cantantes, quer decir, todo eso foi deixando un pouso que sempre foi en aumento, eu nunca notei que fora peor, non? E agora, esa música sí que está nun punto un pouquinho máis estático, salvo proxectos punteiros, obviamente, como os que estamos falando, e hai como outros estilos que eu creo que necesitan crear tamén ese pouso
para cara ao futuro, non? Para que sean un soporte para as novas xeracións. Pero eu creo que sí, que a día de hoxe estánse enganchando moita xente das novas xeracións realmente. E creo que iso é o positivo, porque aí é onde está realmente a prevalencia da música, non? As novas xeracións. Creo que sí que pois o fenómeno Tanxugueiras, non? Ou música que pode ser un pouco máis contemporánea, o que está a facer tamén é enganchar a xente máis nova. Eu, no meu entorno, é o que estou observando. Creo que sí que é moi positivo iso. Sí, eu sobre iso sí que vos iba a preguntar se tedes unha visión así xeral sobre como si tamén isto medrou ou hubo un boom todo o que pois a hora das clases pandeireta, baile, gaita, todo eso, si hubo un boom, porque eu, por exemplo, no meu entorno e sobre todo neste último ano parece que sí, que había un boom. Claro, hai que ver se todo isto queda en parte pois nunha moda logo nuns anos volve a estabilizarse ou non, pero si hai como máis demanda, non, de todo isto. Na nosa asociación creo que sí. Incluso xente maior que se anima. Que iso, por exemplo, na nosa asociación nunca pasara. E agora temos un grupo de 20 mulleres, señoras ou adultas que queren probar. Xa non nas novas xeracións, senón incluso hai lista de espera. É algo que nos chama a atención e pasou este ano. Xa viña xente pedindo e este ano foi unha cousa exagerada. Non sei se ten que ver ou simplemente o que dicimos, que é un boom ou non sei, pero o importante é que isto perdure, claro. Hai que enganchar a xente. Hai como, o sea, eu creo que, por lo menos, alguna xente que coñecemos e tal, realmente sí que nos fala de que, o sea, non ten máis alumnos que nunca ou tal. Eso sí que está aí en gran medida, obviamente, provocado por proxectos, o sea, en concreto como Tanxugueiras, que é un proxecto moi forte nese sentido e que é transversal xeneracionalmente, non? Entonces, o que sí que é certo e que eu creo que é unha sorte que ten a música galega é o feito de que é unha música que realmente é interxeracional e realmente non hai, digamos, un perfil único de usuario da música tradicional ou das clases de música tradicional ou de folclore, non? Entón, non hai un perfil solo, sino que realmente consigue, pois, non sei se emocionar ou gustar a perfiles absolutamente distintos, tanto de idade como de estatus social ou como eso, non? E creo que eso é unha hixiene e unha sorte que temos no folclore e que creo que lle dará moita vitalidade e moita vida, non, durante tempo, porque, digamos, elimina o sectarismo, non, ou pensar que eso en Galicia hai moito tempo que xa non ocorre, non, pensar que o folclore é unha cousa antigua, que eso xa en Galicia hai moito tempo que desapareceu, ao contrario, a xente cree que o folclore ten a característica de que é o máis moderno que podes facer en Galicia agora, cantar, tocar e bailar, eso é o máis moderno que podes facer. E ademais deso, non sei como vedes vos, pero digamos que un dos espacios de socialización máis importantes que hai no país. Eu non sei se hai algo, quero dicir, porque tú colles un calendario, empezas a ver ao longo dun ano todos os eventos que hai relacionados coa música tradicional e todo o que hai alrededor diso, eu non sei se hai algo tan masivo como iso, non? No, pois posiblemente. Bueno, perdón, di. No, di. É que eso era outra cousa, por exemplo, que eu dixen moitas veces. Eu sempre dixen que o folclore era a actividade social máis masiva que hai en Galicia, pero con moita diferencia. O sea, non sei cal pode ser o seguinte, pode ser o fútbol. O fútbol, o 80% son homes, ou 70 ou 90, o que queirades, quero dicir, pero realmente o folclore, o sea, abrangue, insisto, o sea, un rango de idade, un rango social, xeneracional, increíble. E ten además unha connotación que a mí me parece fascinante e que é absolutamente democrático. É dicir, nós, tanto elas como a min e tal, levamos toda a vida ou dando clase ou tocando en grupos nos que se un neno tiña 10 anos ao lado hai un señor de 80 anos, están os dous tocando o mismo. E ao lado hai unha señora de 40 ou de 50 ou unha rapaza de 25 e están tocando o mesmo tema e non hai absolutamente ningún tipo de sesgo, de discriminación e de desigualdade en absoluto. E iso pasa en moi poucas cousas. E creo que no folclore é unha das cousas nas que pasa. E podemos ver continuamente, xa non só, digamos, nos proxectos
artísticos en sí mesmo, como grupos folclóricos, sino nas propias foliadas. Quero dicir, acaba de ser a foliada da Fonsagrada, o sea, aquilo é unha maravilla, un absoluto, vamos, é un verxel, ver toda aquela xente que está implicada nunha cousa, disfrutando, vamos, dunha forma super sana e absoluta, de unha cousa que é de todos. E iso é vamos, o mellor que ten o folclore, non? Sí. No, xusto iba a comentar o da foliada de Fonsagrada, que aparte eu non puiden ir, pero amigos que foron que dicían que había moitísima xente, xente moi nova. Eu este ano puiden estar, por exemplo, en Piornedo na Festa da Pandeira, que dicían que hai moita máis xente que hai uns anos, e vías ali público, pero bueno, xente de baile tradicional, xente moi maior, xente moi nova, xente do Bierzo, de León, de Asturias, de aquí, ou xente que non sabe bailar, pero quere coñecer, non? Quero dicir, é como que hai cada vez máis eventos e eventos que están indo a máis. E que incluso na foliada da Fonsagrada esgótanse os sitios onde dormir dende outubro, que é unha pasada. Eu que non fun por iso, porque non encontrei onde dormir. Tivemos que dormir en Asturias. Está difícil. Sí, é unha cousa que teste que poñer en verán a buscar sitio. Dentro de pouco. Sí, eu tamén en Piornedo na Festa da Pandeira collín de dormir e logo xa con tempo, porque tiña pensado ir igualmente, logo entereime que sí, que estaba casi todo... Bueno, e ese día xusto, ademais, había máis xente ali que o que toda a aldea en xeral que está no seu día a día. Había moitísima xente. Entón, sí, é como... E son zonas, non tanto a Fonsagrada como Piornedo, que a priori están pois máis ailladas, pero, sin embargo, eso non impide que... Nin o frío. Sí, bueno, esta como foi en agosto foi mellor, pero supoño que na Fonsagrada xa facía máis frío. Pero a xente dalle igual. Sí. E logo, eu, así, entrando, bueno, nas últimas preguntas, eu quería preguntarvos tamén, falamos deste boom que hai de grupos, non? Entón, eu quería tocar o tema da profesionalización dos mesmos. Non sei se pensades que é fundamental que máis xente poida vivir da súa música, do que produce, digamos que para poder dotar de maior estabilidade, non? O que é a escena musical galega. E nesto, pois, incluo, pois, incluso a normalización de pagar entrada para ver os nosos grupos. E digo isto porque moitas veces, isto xa teño falado aquí nun directo con Carlos Núñez, eu tamén o teño percibido que ainda hai capas que ven, pois, como que a música de aquí, pois, bueno, que o concerto que organiza o Concello, na plaza de tal, pero logo dai a coller e ir a un sitio e pagar unha entrada, e ainda hai algunha xente con reticencias. Eu non sei se o vedes así, e se vedes a vez que a profesionalización dos grupos sería fundamental pois para darlle máis estabilidade a toda esta escena musical. Sí, a ver, eu quero dicir, a realidade é o que se creou, quero dicir, o que se creou é que o 99% da música dos concertos que se celebraron desde hai varias décadas e se celebran son subvencionados por cartos públicos. Eso quere decir que a xente sabe que pode ver prácticamente a calquera grupo, galego me refiro, calquera grupo, nalgún momento vai haber gratis nalgúnha praza, nalgún festival. Entonces, eso anula, inutiliza absolutamente a posibilidade de que ti te atrevas a ir a un teatro a taquilla, por exemplo. Por qué? Porque non son cousas compatibles. É dicir, poden ser compatibles se realmente tanto a faceta subvencionada estuvera máis acotada ou se dinguira determinadas cousas. Pero claro, no momento en que ninguén casi nunca pagou por ir a un concerto de música galega, é unha porcentaxe moi pequena, non se pode crear un hábito automáticamente. Tería que haber un tránsito que permitira pois eso, que a xente valorase. E eu non creo que a xente non o valore. O sea, non creo que a xente non valora a música galega se está nun teatro. Simplemente é unha cuestión de economía básica. Quero dicir, vale, está nun teatro, ao mellor fai un espectáculo único, pode ser. Pero se non, eu sei que incluso en moitos casos a maioría dos grupos te gusta máis velo nun torreiro, nun festival, que a mellor dentro dun teatro, non? Entón, eu creo que eso simplemente, a realidade actual é consecuencia do que, bueno, da política, en este caso cultural, de tal, que se leva desenvolvendo desde hai moitísimo tempo, prácticamente desde sempre, non? E cambiálo, eu creo que, bueno, será unha decisión por un lado política e por outra de tempo, eu creo que vai levar algo de tempo.
E sí, e aí sobre todo como combinar a necesidade de que as institucións promovan a música de aquí con tamén que non sexa só música que poidas ver basicamente, como diste, non? Música subvencionada en circuitos de balde. Quero dicir, tamén sería positivo, pois, eso, normalizar, pois, que eu poida pagar 15 euros pois, por ver a Xosé Luis Romero e a Liboria e outros grupos, por exemplo, por dicir algo, non? Quero dicir, eso tamén sería importante, que é un debate que eu vin este verán, así, nalgúna xente, non? Que dicían, está ben, porque democratiza o acceso á cultura, pero sempre pasa cos mismos. Entón... Claro, pero mira, hai, por exemplo, algúns concellos que fan unha cousa intermedia, que é o feito de que a xente pague algo simbólico. Claro. Quer dizer, non, o concepto entre que sea gratis e que pagues algo conceptualmente moi importante, sabes? Claro. Quer dizer, de que pagues 3 euros ou de que pagues 2 euros. O feito de que a xente saiba que para entrar nese concerto ten que dar un valor, o que sea, solo conceptualmente xa é importante. Hai moitos concellos que fan. E eu creo que, bueno, eso non é a solución, pero é como o feito de que a xente se dea conta de que, obviamente, ese concerto é posible por un respaldo popular, pero que ese produto, como produto artístico, como creación, ten un valor que pouco a pouco hai que ir dando. E iso dá pé, o sea, o ideal, o seguinte, xa sería o que diste da profesionalización, non? Pero eu creo que todo radica nese cambio de ciclo que o vaya a ocurrirse porque sería maravilloso que a música galega traballara por iniciativa privada, o sea, que pudiera traballar por iniciativa privada. Eso sería, vamos, o seguinte xa, despois de todo o maravilloso que lle leva pasando a música galega, o seguinte xa sería eso. Claro, eu dicía eso polo tema de que é bo para a estabilidade dos proxectos, non? Pois que a xente, a maioría dos grupos, pois que non, eso, teñen o seu traballo e logo no seu tempo libre actúan, non? Pois incluso que se poidan dedicar profesionalmente ao seu traballo tamén daría maior estabilidade, claro. Obviamente. Todo isto que estamos falando é obviando ou deixando de lado a eterna eiva que é unha industria musical en si mesma, vale? Eso xa é outro tema aparte, quer dizer, o feito de que realmente non se chegou a crear esa industria que todos arrelamos dende hai décadas tamén, pero que non se acabou de consolidar, non? Porque realmente produtos hai, transferencia pública hai, pero hai unha cousa aí que un pouco que distí, que é esa posibilidade de profesionalización que a día de hoxe pois, non está ainda tan claro. E eu creo que ao mesmo tempo os músicos, se teñen que decidir, bueno, optan por, obviamente, o que lles dá máis seguridade, claro. Claro. E logo xa, bueno, para entrar nas últimas 3 preguntas, recentemente acabades de sacar o tema La leyenda del tiempo, que, bueno, un tema que ten letra de Lorca e que levou a música Camarón. Entón, eu quería preguntarvos eso, que vos motivou a sacar este tema, como xurdiu? Xa no último disco que fixemos en Latexo fixemos 2 versións de 2 temas, porque sí que no primeiro disco era todo temas tradicionales, no segundo xa eran composicións de Xosé Lois e creo que só había 2 tradicionais, non? Muñeira de Ons e Lampai, a danza Lampai. E xa nos atrevimos a versionar, pois por non sabería dicir moi ben por que, a apetencia de, bueno, de temas que mellor, pois, lle gustan a Xosé Lois ou a alguén que trae a idea de, mira, este tema creo que sería, que quedaría moi guai versionalo coas nosas voces, coa percusión, non? E creo que un pouco pasou eso con la leyenda del tiempo. Sí, aí, o sea, casi teño que explicarlo eu. Realmente, no que che comentaba antes de que eu realmente non intento imitar outras músicas ni nada, pero obviamente toda a miña historia musical e tal, pues hai referentes que sempre me inspiraron ou que simplemente me gustaban. E como a Liboria nunca pretendí, nin eu, nin eles tampouco, ser un grupo tradicional, sino todo o contrario, pues digamos que me parece moi interesante abrir esa porta a versionar o que nos dera a gana, sempre cando, obviamente, foran cosas que
sentiramos un vínculo con eles e que tanto un vínculo tanto musical como conceptual, como tal. Entón, primeiro foi con Milton Nascimento e con ese Ponta de Area e María María, no disco de Latexo, e agora, pues obviamente, La leyenda del tiempo é un himno que xa non só para min, sino que, vamos, para o medio planeta é un tema fundamental. E, bueno, tiña moitas ganas de tamén encaralo e, bueno, pues, o que pasa con Aliboria se proba e funciona. E entonces, pues, esa faceta tamén de decir, de un pouco, sabendo, é moi fácil que a xente pense que podemos ser un grupo tradicional ou podemos vir do tradicional, pero é interesante realmente que vexen que tamén podemos tocar a música que nos dé a gana, xa non digo só de Galicia, sino de calquera país do mundo e mesmo música de autor. E logo xa, para saber de proxectos que teñades, bueno, pois a curto, medio prazo, xa sexa eso, pois concertos, pois algún disco, algún tema novo que vayades a sacar, se pode saber. Sí. En algo novo estamos traballando. Estamos traballando, sí. Pero, bueno, hai que diga Xosé Lois. No, a ver, por un lado está con Aliboria, estamos traballando en repertorio novo, obviamente, que esperamos, digamos, estos temas que sacamos son como, bueno, pues os singles, non? E seguiremos sacando cousas. E despois, pues, bueno, eu personalmente agora mesmo estou traballando facendo música para teatro, para o Centro Dramático. De feito, acabo de sacar un disco que se chama Tolo, coa música para unha coproducción galego-turca. O disco saliu aí unha semana, digitalmente, e, bueno, estou combinando eso con Aliboria e despois, pues, eso, tocar con Bayuca, mañan toco con Fetén en Santander, por exemplo, esa vida propia do músico, non? E despois, dentro de Aliboria, pues, obviamente, tamén hai xente que está colaborando con máis grupos. En concreto, elas estuveron con Vetusta Morla, que é algo tamén digno de contar, e tamén, pues, colaboracións con outros proxectos de outros artistas que bueno, pues, recurren ao que ven en Aliboria para incorporalo na súa sonoridade. Pregúntanos aquí no Instagram cal credes que é o papel ou a presenza da muller na música tradicional. Se pensades que está completamente normalizado, se foi sempre un piar fundamental da música tradicional ata o día de hoxe. Eu creo que a transmisión oral en Galicia non se entende sin o papel da muller. O sea, por suposto que foi un pilar fundamental, e agora creo que está sendo o momento de poñer en valor iso, porque a súa música ao final estivo sempre, bueno, pois relegada ao cotiá e non? E creo que sí, que evidentemente para min é un dos piares fundamentais. Sí, que non o máis importante é que susténtatese todo nesa labor das mulleres. Non, que sen ter estudos, sen ter nada, nin coñecementos musicais, crearon todo isto, que a min parece increíble. Sí, eso aínda é, o sea, ten moito máis mérito, eso, que non tiñan coñecementos, pois eso, nin de escritura casi, nin musicais, eran auténticas poetisas e artistas con unha sensibilidade musical e unha creatividade impresionante. Para min, únicamente así como un apunte, independentemente xa do obvio, non? E que o que din elas, que decir, o canto das mulleres, a tradición oral, estivo sempre relegada e o gaiteiro era o referente á música galega, non? Esta cousa, non? Que a día de hoxe cambiou, pero queda moito por cambiar, pero a min hai unha cousa que me interesa moito e que, en certo modo, a través de Aliboria foi como unha forma de tamén poñer en valor, e o feito de que a muller, en conxunto, a tradición oral das mulleres en Galicia representan un pasado que os instrumentos como a gaita, a zanfona e tal non teñen. É un pasado moitísimo máis original, moito máis arcaico, nas melodías, en moitísimas cousas que os instrumentos ao filtrar desaparecen. Bueno, pois para min o canto das mulleres, toda esa tradición oral, ten unha esencia que está moitísimo máis na raíz do que posteriormente supuxo a gaita ou o resto dos instrumentos, non? E iso,
digo moito máis narradeiro, me parece que é moito máis verdadeiro. O digo así con un pouco de pedantería, pero me parece moitísimo máis verdadeiro toda esa tradición oral das mulleres que o que posteriormente foron un pouco creando os homes músicos normalmente con as gaitas. Sí, totalmente de acordo. E xa para rematar, pregúntanos se tedes as tres un referente musical no persoal que vos marque, que vos marcara, que vos siga marcando. Entendo que non aclara, pero tanto na música tradicional ou non. Supoño que en xeral. Pois mira, eu fai anos cando naceu a Liboria, precisamente, o noso primeiro concerto foi nunha, como unha residencia artística con os Coetus, un grupo catalán que tamén, exploraba a percusión ibérica e era tamén, introducían instrumentos melódicos e demais, pero percusión a tope. E eu me acordo que era cando estaba empezando con toda esta nova linguaxe da percusión de Xosé Lois e demais. Ele sempre nos falaba de Coetus. Sí, porque, eu entendo, non sei que vai dicir Xosé Lois, pero, para Xosé Lois tamén é un referente. E é Aleix Tobías, que era o director, a cabeza pensante de Coetus, que para min foi, estoupoume a cabeza cando coñecín, cando vin o que facía, como tocaba, e a día de hoxe, a nivel de percusión e como grupo, Coetus, para min son uns verdadeiros referentes. E despois tampouco fai falta irse tan lonxe. Para min, a nivel música tradicional, a miña referente, creo que a miña irmá, miña curmá, a miña outra irmá, é Franci González. Bueno, sí. Cambiounos a visión, a forma de cantar, en xeral. Foi ela. Para min, segue a ser a día de hoxe o meu referente. Pois o meu, o de Aleix, indubidable, a verdad que Aleix, eu vou decir que realmente hai moi bons músicos en moitos lados, tipo de atopar músicos virtuosos en moitos lados, e Aleix é, se non o mellor dos millores, pero realmente o máis fascinante é a súa personalidade, é dicir, saber que esa xente ten ese corazón e ten esa forma de enfocar as cousas é algo que non se consigue dedicándolle moitas horas a zoupar nun tambor, se consigue de outra maneira. E Aleix e a xente que ten ao seu redor teñen algo que é moi difícil de conseguir. E eles o teñen e nos lo regalaron a nós, nos acompañaron, nos inspiraron, nos axudaron e nos a eles mutuamente. E sí, é indudablemente un inspirador. E por outro lado, xa así moi personal, o home que me cambiou a vida é un músico brasileiro moi maior, que debe ter agora 87 anos, Albino, un señor Albino, que se chama Hermeto Pascual. Ese me cambiou a vida cando eu tiña 20 e poucos anos. E aí lo dejo. Aí o deixo para que tamén a xente que nos está vendo, e se non coñece, que investigue, que seguro que son... É exactamente unha persona que vivindo partindo da música tradicional, moi tradicional, digamos, da selva prácticamente, pois foi o creador da música máis contemporánea, dunha das músicas máis contemporáneas que se escoitan no mundo e que inspirou a todos os músicos de jazz, en un referente inevitable, ineludible na historia da música recente. Bueno, levamos casi xa unha hora, entón eu creo que con isto xa podemos ixalo aquí, xa é unha hora, son as 9:30, para ter tempo tamén para cear. Entón, nada, eu, pola miña parte, agradecervos que estiverades aquí no noso directo, xa o directo número 62. Tamén, eso que son unhas datas agora difíciles, non? Chega isto o Nadal, é máis complicado, entón, darvos as grazas e tamén, para beneficiarvos por ese proxecto que tedes, que eu creo que está servindo para levar máis arriba a música galega, e que o gallá pode ter continuidade durante moitísimos anos. Iso esperamos. E nos ateimos, claro, que duren moitos anos. E que a verdade, ademais de todo iso, fainos moi felices, entón, claro. Efectivamente. Pois moitas grazas a ti por darnos este tempo para falar e parabéns polo teu traballo tamén.
Sí. Graciñas, deixo vos marchar. Para que cheguedes aos 1000 directos ou máis. Sí, a ver, ese objetivo, eu creo que este, non sei se será o último do ano ou o penúltimo, pero bueno, aí queda, hai que ir a polos 1000, claro que sí. Exactamente. Graciñas. A ti, Gracias. boa noite. Chao. Vamos alá. Bueno, nós continuamos 2 minutiños máis, non sei que vos pareceu, a verdade é que tema moi interesante e que eu creo que teñen moitísimo que aportar por todo, xa non só por todo o que están facendo ca música galega, senón tamén co seu proxecto, que eu creo que son uns auténticos referentes hoxe en día e xa un grupo consagrado, non? Bueno, antes de marchar, dicirvos que esta conversa vai quedar subida, igual que todas, na nosa canle de YouTube, entón animarvos a suscribirse ali, a seguirnos tamén, non? E tamén vai quedar subida no iVoox en formato podcast. Entón, bueno, pois se queredes ver, temos conversas coas tansugueiras con Carlos Núñez, bueno, con moitísima xente, se queredes velas, pois podedes entrar aí na nosa canle de YouTube, suscribirse, entrar no iVoox tamén, e nada, animarvos tamén pois, a seguirnos nas redes sociais, e nada, vamos a ver se hai alguén conectado para irnos de raíz a súa canle ou a mirar, para que non os saiba unha raíz, pois que a xente que estamos aquí vamos a outra canle de creación de contido en galego, pero non sei se haber alguén agora. Vamos a ver. E vamos para ali. Nada, tamén dicirvos que eu non sei se será este último directo do ano, vamos a intentar facer outro. Xa a próxima semana non, a seguinte, a última do ano, eso, anunciaremos os directos, como sempre, nas nosas redes sociais, estamos en Instagram, Twitter, Facebook, temos unha canle de Telegram onde notificamos todo isto, temos TikTok, estamos en Mastodon tamén, mastodon.gal, e se queredes apoiar pois este contido, animarvos a suscribirse en orgullogalego.gal/para suscripción. Bueno, a mí non me aparece ninguén agora, non debe haber emitindo ninguén, supoño que ata as 10 nada, entón vamos a deixalo aquí, nada, eso, darvos as grazas novamente, dicirvos tamén que xa tedes subido o directo de onte con Carlos Callón a nosas redes sociais e que mañá estará subido este tamén nas mesmas. Nada máis, deixámoslo aquí e vémonos na seguinte. Chao.